Eu ese día que estuve con uns amigos tomando os viños na casa de Ramón Cabanas e a súa señora, e que nos xuntamos con idea de parar un momento a tomar uns viños, liámonos hasta as 3 de mañá. Digo as 3 ou 3 e media. A bronca era caída xa e segura, tanto daba un pouco antes como despois das nosas señoras que nos botaron a bronca. Empezamos a tomar uns viños, a tomar unhas tapiñas, e eu correuseme a empezar a contar chistes, e salían ben, e dixon, joder, é que pareces un poeta contando nos chistes. E por outro día empezaron a chamarme o poeta, e daí veu o nombre do poeta, sin ser poeta, nin ter poesía, pero tamén teño que dicir unha cousa, que na casa naide me usa o meu nombre. A miña señora chamame poeta, as netas abuelo, e o resto todos o poeta, sin ser poeta, e aí está. E non hai outro tema. Non parece poeta, é poeta, grande poeta da vida, como o carteiro de Pablo Neruda, igualiño. Leva a música do idioma no corazón. O poeta é de Burela, e Burela é o pequeno concello monoparroquial que se sitúa xeográficamente no corazón da Mariña do Cantábrico, a 50 km de Ribadeo e a outros tantos do Vicedo. Con máis de 12.000 habitantes, o seu territorio está moi urbanizado. A economía céntrase na pesca. O porto é un dos máis importantes da costa galega, con importantísima flota. E outras fontes de actividade económica son os servizos sanitarios, a industria naval, a cerámica e o comercio. A poboación, coa media de idade máis xoven de toda a comarca, creceu considerablemente nos últimos anos. Este é un concello novo, acabose de conformar a mediados dos anos 90, no ano 95, foi cando empezou a funcionar como autónomo. Eu, de feito, son o cuarto alcalde que hai neste concello, o que dá lugar a pensar que exactamente somos moi xóvenes como municipio. Que hai que marcar aquí? Bueno, porque hai unha poboación xoven, é unha poboación donde se ve claramente que hai moitos infantes, moitos nenos, moitos chavales en edade escolar, porque abonda con ir ao parque ou verano nas rúas, donde hai moitísimas nais acompañadas sempre dos seus chavales, e eso dá lugar a pensar que este pobo ten moitísimo futuro, dado que vemos claramente que vai asentando poboación, e a máis é unha poboación que en xeral é moi xoven. O número de habitantes aquí venen sendo uns 12.000, 12.500 habitantes de feito, de tal maneira que están aquí vivindo, pero censados e empadronados venen sendo uns 9.600. Penso que non tardaremos moito en chegar aos 10.000. Debido á gran demanda de persoal para traballar no mar, Burela é un pobo multicultural. Caoverdianos, peruanos e indonesios son uns bureleses máis que se unen ás numerosas colonias de Asturias e Castela León. Teño 43 anos de cotización no tempo que naveguei. Desde os 14 anos hasta os 57 que me retirei. Nese tempo non era como agora. Nese tempo, pois, todos os mariñeiros que andábamos era de todo o contorno da Mariña de Lugo, do que de todos os sitios,
tanto de terra para dentro como na beira do mar, éramos casi como hermanos, todos a bordo dos barcos, todo o mundo a traballar, pero nada de jaleos. Entonces, despois veo a empresa de Alúmina, e parte dos mariñeiros que había de Foz, por exemplo, de San Ciprián, quedáronse moitos e meteronse na Alúmina. Pero tamén os mariñeiros, os traballadores, que viñeron, que eran emigrantes, caboverdianos e desa xente, da Alúmina, pois viñeron e integráronse na pesca ao final de que se acabaron as obras. Levo 3 anos em barco de Espanha, navegando. Sou de Cabo Verde, Conselho de São Miguel, Ilha de Santiago. Em barco que ando somos 8, 5 cabo-verdianos, 1 senegalês, 2 de aqui. Estou contente navegando no barco que estou e levamos bem todos aí nesse barco. Estou muito contente. Este riquísimo crisol humano convive en boa armonía, como se pode visualizar nas rúas e no parque, onde brincan nenos e nenas de 3 continentes, Europa, África e América. En Burela conviven actualmente máis de 30 nacionalidades distintas. Moitas destas comunidades xa levan asentadas en Burela ao redor de 20 anos, ao redor dos anos 80. E iso o que provoca é que estas novas xeracións de xente que aquí xa naceu, pois estea perfectamente integrada e perfectamente mesturada nese crisol de linguas que supón a comunidade burelesa no seu conxunto. O panorama sociolingüístico de Burela presenta características moi chamativas. O hábitat urbano e a incorporación de persoas procedentes de outras comunidades poderían suxerir unha decadencia da cultura tradicional. Mais a realidade é ben diferente. Nos patios das escolas ou dos institutos, nos parques e nos locais de diversión frecuentados pola mocidade, o galego é a lingua ambiental imperante, a que marca o carácter colectivo. 8 de cada 10 familias burelesas teñen raíz na propia vila ou proceden doutros concellos, moi especialmente dos da Mariña. Unha de cada 10 ven das comunidades do Estado español ou de países do resto do mundo, e o 10% restante corresponde a familias mixtas, nas cales só unha parte é de procedencia galega. Me llamo Jesús San José Arranz, llevo en Burela ya 25 años, de aquella me vine a trabajar a la fábrica de Alcoa, aluminio que hay aquí en esta comunidad. Vine con mi esposa Ana, una niña de 5 meses llamada Sandra. Después de hace 17 años ya nació Raquel. Y vamos, nos encontramos bastante integrados dentro de lo que es la comunidad de Burela, tanto ellas como mi esposa, y en fin, coincide de que ahora mismo, pues igual que yo me vine de Valladolid para acá, de Cigales, ella, la mayor, ya se me ha ido a Valladolid, se ha casado allí, está allí con su trabajo, se siente gallega por todo el cuerpo. Quiero deciros que cuando viene para acá a vernos, llega a Piedrafita y por su propio ya instinto, cambia del castellano al gallego. Hasta su marido le dice, hombre, pero ¿qué te pasa que has cambiado ya el idioma? También me surge una anécdota que yo cuando voy a Cigales, allí me llaman el gallego. Y aquí hay mucha gente que me conoce que me llaman el Cigales. Bueno, pues tengo una doble identidad en este caso, castellano-gallego, y nos encontramos, ya te digo, perfectamente aquí. Chámame Paula, veño de Holanda, un pueblo que se chama Hilversum, a 20 km de Ámsterdam. O primer contacto con Galicia era de vacacións. Fun todos os anos en un pueblo que se chama Alfoz. Aí os meus sogros tenían unha casa, entonces íbamos xuntar aí todos. Despois de un par de anos, viñamos pa aquí, asentámonos aquí, os meus fillos pois, eran pequeniños, entonces, claro, adaptaronse moi ben, e eu, claro, aquí estou moi contenta agora. Na expresión oral é moi maioritario o uso do galego, casi de xeito exclusivo na expresión espontánea. As porcentaxes de uso increméntanse na mocidade.
Por volta do 86% dos mozos e mozas bureleses exprésanse espontaneamente en galego. Isto explícase por dúas razóns. A transmisión interxeneracional, as familias non cambian de lingua para educar aos fillos, e pola incorporación de neofalantes. Din que son o modelo de lingua aquí en Burela porque teño un don, pero por as circunstancias da miña vida, que son trilingüe, falo 3 idiomas, entonces a miña primeira lingua é a que mamei, foi o francés, porque vivín ali e ali sempre estiven falando en francés. Despois, evidentemente, o español, o castelán, porque fixen filoloxía hispánica salá. No terceiro punto, porque ao vir aquí para Burela, pois socialiceime en galego, porque aquí se fala en galego e se comunica en galego, e o máis doado é seguir comunicándose en galego. Nací en Lima, na capital de Perú, e vim para Burela por razón dos traballos da miña familia, do meu pai, que levaba aquí 3 anos traballando no mar, e fixe unha carta de reagrupación familiar para a miña mãe e para min. Foi para Perú e trouxonos a min e a miña mãe, e cando cheguei aquí sentime moi ben cando fui ao instituto e no parque, na Asociación Deportiva de Burela, colleronme moi ben, como se fora un deles máis. Vim de Colombia o 14 de marzo de 2004. Foi-me bastante integrarme gracias á axuda do meu profesorado en Fondo Nois e aos meus compañeiros e en xeral a xente que me rodeaba. Despois, posteriormente, vim para o Instituto IES Perdouro, onde xa tiña unha preparación máis ou menos boa do galego. Foi-me fácil porque funo practicando cos meus compañeiros e amigos e amigas e despois, cada vez que iba lendo máis libros, iba aprendendo mellor o galego. Mais o elevadísimo nivel de uso espontáneo da lingua galega contrasta coa baixa presenza do código escrito. O estilo que ocurre con determinadas linguas en América, caso do guaraní no Paraguai, o galego en Burela óese, mais aínda se visualiza pouco. En Burela o uso oral do galego está plenamente estendido, fálase de xeito moi espontáneo, a xente polo xeral emprega o galego de forma natural, mas ten unha pequena carencia que é que podese dicir que en Burela non se visualiza o galego, é dicir que o seu uso escrito está moito máis restringido e a xente en xeral pois costalle máis empregar o galego na escrita. Correxir ese déficit é un dos obxectivos da Consellería de Normalización Lingüística. Co obxectivo de tentar correxir este déficit, o Instituto Perdouro realizou unha intervención educativa destinada á comunidade escolar do centro. Alumnado, familias, profesorado e persoal administrativo e, por extensión, o conxunto da poboación da localidade. Todo xurdiu a partir dunha iniciativa didáctica posta en práctica polo Departamento de Lingua e Literatura Galega, aproveitando máis tarde a convocatoria duns premios en innovación educativa da Consellería, o equipo de normalización lingüística decidiu presentalos a estes premios. Foi unha boa idea, unha idea sinxela, pero que de cara ao centro aportou o que viñamos buscando, que era o traballo en equipo de todo o centro. Participaron diversos departamentos do centro, mesmo dos ciclos formativos de formación profesional, e máis tarde, a través do Concello, a idea, o proxecto foi saindo do centro cara á sociedade. O Departamento de Religión ven cooperando e colaborando no proxecto de innovación lingüística desde os seus inicios. Eu levo aquí 16 anos traballando e desde o inicio dinme conta de que a gran maioría dos alumnos son galegofalantes e aparte as súas familias. Entón, unha forma de identificarme con eles é falando na nosa propia lingua, no noso propio idioma. Entón, desde un principio, eu xa optei por esta temática e por esta, digamos, defensa da nosa lingua e da nosa cultura. A parte, eu tamén son galegofalante e penso que é unha cousa de coherencia. É unha forma de identificarse é, primeiro, coñecer o que temos no noso entorno e despois ir dando pasiños para conocer
un espazo máis amplo. Nosotros comezamos coñecendo a nosa realidade zonal. Aquí en Burela, por exemplo, a igrexa de Vila do Medio, que é o vestixio histórico e artístico máis importante que temos na vila. Despois, no noso entorno máis inmediato, temos San Martiño de Mondoñedo, temos Catedral de Mondoñedo e temos o Camiño de Santiago. Aquí sempre facemos un apartado especial. En primeiro da ESO, tratamos de coñecer unha parte do camiño, neste caso o Camiño do Norte, en segundo da ESO, o camiño primitivo, temos visitas organizadas a Fonsagrada e logo temos en terceiro da ESO o camiño francés. E así temos percorrido parte da provincia de Lugo dos camiños que atravesan a provincia de Lugo. Logo temos a ampliación ata Santiago, por suposto, coñecer a catedral e coñecer tamén as raíces da nosa diócese, como son coñecer a figura de San Rosendo. E San Rosendo está directamente vinculado con San Martiño de Mondoñedo, con Santiago de Compostela e con Celanova, na provincia de Ourense. Entón, nosotros vamos dando pasos, pouco a pouco, empezando do máis cercano para ampliar a nosa realidade galega. O feito de participar neste proxecto foi un reto tanto personal como tamén cara ao resto dos compañeiros que damos clases de lingua castelá. Basicamente, polo feito de que parece que temos que estar en bandos distintos, por decirlo de alguna maneira, non? Enfrentados os de castelán cos de galego cos de castelán. Entón, unha maneira de acercarnos, pero o máis quizáis importante para min foi o feito de demostrar que podemos estar como lingüistas que penso que somos, ou como polo menos profesores de lingua, non sei hasta que punto tamén como lingüistas, pero bueno, ensinantes de linguas, que temos que estar pois defendendo, aprendendo e utilizando todas as linguas posibles que tiveremos aquí no noso país, non? Entón pode ser o galego, como o castelán, como o inglés, o francés. Pero basicamente foi polo feito do galego, pola controversia que nestes últimos anos pois está levantando o uso dunha por un lado e doutra por outro lado, cando o feito de falar as dúas penso que é o máis importante. Outra razón, é unha razón un pouco máis personal, é sobre todo porque, eu fui educada en castelán, vivín sempre nunha cidade, o galego, pois, primeiro por a edade, por formación, pois non tiñamos galego na escola, no colexio, concretamente era un colexio de monxas tamén naquela época, e o galego, pois, o escoitaba, pero non o falaba. Empecé a escoitalo cada vez máis, aquí cando empecé a traballar en Burela. O noso departamento, o Departamento de Imaxe Persoal, o que fixo para participar neste proxecto de innovación lingüística foi facer un estudio sobre o sector da perruquería e da estética aquí na Mariña. Aparte de que é un sector bastante importante, onde hai moitísimo volumen de negocio, pois queríamos saber algo máis sobre este tipo de negocios, o seu uso do galego, se facían publicidade ou non a facían, que tipo de establecementos había, tipo de cantidad de empregados. E para eso contamos ca colaboración das alumnas do ciclo, que como son todas da Mariña e do interior, pertenecen a Mondoñedo, Ribadeo, fixemos un estudio sobre 50 salóns de perruquería da zona da Mariña. Un 50% dos casos que estudamos é xente moi nova, moi ben preparada, e que fai publicidade. A gran maioría desta xente que abreu agora os salóns fan publicidade. E desta xente que abreu os salóns, máis do 40% fan a publicidade en galego. Unha publicidade moi lograda e moi traballada e maioritariamente en galego. O profesorado diseñou un ambicioso traballo de campo para recoller as máis diversas mostras dos típicos documentos que hai en calquera casa. Deste xeito, alumnas e alumnos botáronse á rúa na procura da visibilidade social do idioma. Pouco a pouco, foron localizando convites de celebracións, documentos notariais, publicidades comerciais, actas de reunións das comunidades veciñais, correspondencia privada, recordatorios de comuñóns e incluso notas necrolóxicas. Cando estaba no instituto tiñamos unha materia que se chamaba Técnicas de expresión escrita, na cal nos pediron realizar un traballo de investigación. Era ir ao cemiterio, contar as lápidas que había
e sacarlle fotografías ás máis interesantes, ás máis bonitas. Había máis de 1000 lápidas e 2 delas tiñan escritos en galego e eran bastante curiosas. Estaba eu en segundo de ESO cando a profesora de Lingua Galega e Literatura nos mandou buscar información sobre traballos en galego, escritos en galego. Eu preguntei na casa, miña mãe buscou información e atopouna, claro está. Entón eu entreguei á profesora, quedei como intermediaria. No meu caso foi moi fácil atopar a información, só tiñamos que encontrar información ou publicidade sobre empresas ou comercios. O medio que tiñamos para buscar era o libro das festas ou un listín telefónico, publicidade nos buzóns ou calquera publicidade que podamos encontrar. No meu caso era bastante fácil porque a empresa na que traballei estaba diante da miña casa e ademais coñecía o dono ou que traballaba ali e entonces foi moi sinxelo realizar o traballo. Apareceu moita e valiosa documentación, mais o mellor de todo foi que tamén emerxeu o factor humano. Desta maneira, na voz das persoas protagonistas, podemos coñecer as circunstancias en que foron feitos os textos. En xullo de 1976, aínda non había un ano que morrera Franco, a apertura, entre comiñas, era relativa, incluso era moi difícil celebrar unha ceremonia que non fora relixiosa naquel momento. Nos decidimos, como un pequeno paso, facer o convite da boda, facendo as invitacións en galego, parte delas, xa que parte da familia, a miña, procede de outra parte de España. Non iban ser moitos os invitados, pero algúns procedían de Madrid, outros de Burgos, de Barcelona, de Aragón, onde eu nacín. E, lóxicamente, non quixemos ser respetuosos con eles. Fixemos 2 tipos de invitacións, unhas en galego, para os de aquí, e outras en castelán. O evento non se diferenciou moito dos de aquela época, é dicir, a ceremonia relixiosa foi unha ceremonia como a todas, en castelán, por suposto, xa que non era habitual na época, nin tiñamos a naide que a fixera en galego. E, o único que puxemos foi o noso graniño de area, neste sentido, repartindo unhas pequenas cartiñas de invitación na lingua galega, cousa que non era habitual. 21 anos xusto fixo onte, na nosa boda. E fixose en gallego porque consideramos que era o noso idioma, era o que falábamos e no que íbamos invitar aos nosos amigos e a nosa familia. E parece ser que a cuarta ou así que se fixo en Burela, polo que teño entendido. Pero daquela non era precisamente habitual facer os convites en galego. Tanto foi así que, cando fomos á imprenta, a falar co da imprenta para que non o fixera, escollimos o que é o modelo do cartón e demais, pero a redacción tivamos a quedar nós, é dicir, feita a mão, que queríamos que puxera, ademais, porque non tiñan un modelo ou unhas planchas, ou non sei como é o que se chama. Ainda non hai moito tempo me comentaron os coñecidos e tal, que a pregunta foi directamente: teus pais debían ser moi modernos, porque xente que a túa edad que se chame Uxía, a verdade é que non é moi habitual, non? Chamolles a atención. Penso que, para min é o máis normal do mundo, pero hoxe en día sí, hai moita xente que é de edade 20 ou 14, 15 anos, hai moitas rapazas que se chaman como a min, pero da miña edad conto que non é moi habitual. Eu son a protagonista do que parece ser o primeiro recordatorio feito en lingua galega que se atopou en Burela. Realmente o protagonista é meu pai, que foi o que mandou imprimir este recordatorio en Foz, localidade na que ele estaba en aquel momento destinado no cuartel da Guardia Civil. Hai máis de 10 anos que estamos neste negocio e ao primeiro éramos cautos porque podías
preguntarle á xente como se querían en galego, se querían en castelán, pero ao cabo do tempo vimos que a xente reaccionaba ben, que non lle importaba, que prefería en galego que incluso, e agora facemos unhas 120 esquelas ao ano, das cales o 98% é en galego. Cando chegou o triste momento de ter que preparar unha lápida para un ser querido, quixemos facelo dun xeito persoal. Queríamos deixar gravados en 2 ou 3 palabras unha mensaxe a esa persoa que descansan aquí os seus restos. Entón, da primeira vez que de miña avoa, pois puxen lembraremoste sempre, e de meu avó pervives nos nosos corazóns. Entón eu pensei, que lle quero dicir? Pois iso, pois quero te botote de menos, tal, mal. Escribín a frase. Teño que recoñecer que da primeira vez cando nos juntamos coa familia para ver como íbamos a facer e escoller un pouco de deseño e tal, dixen eu, seguro me van dicir está ben, pero haino que poñer en castelán, porque sempre se fixo así. Eu de sempre, e nós non vamos ser distintos, haino que facer como os demais. Teño que pensar que dixen, fixo que me van dicir iso. Pero en absoluto. Por qué? Por que o dixenlles? Que vos parece se lle dicimos á avoa? Lembraremoste sempre. Que vos parece se lle dicimos ao avó, á persoa? Pervives nos nosos corazóns. Entón eles non viron aí a lápida escrita, que é o que todo o mundo ve. Viron o sentimento, viron a persoa que está en nós, que está presente. É como falamos coa persoa, como falas co teu avó. Avó, quérote, non te quiero, ni te recordaré. Fixémolo, como dicíamos nós, como a sempre, na lingua de sempre. Como dicía meu propio avó, no que mamamos. Eles deronos a mamar a nosa lingua nai, e niso nos comunicamos. Non chamou a atención porque era como a sempre, dicíndolle a el as palabras de sempre. Despois daste conta, cando o ves feito, pois sí, chama a atención que está en galego. O emprego do galego, nestas cousas eu creo que é, vamos, extraordinario. Isto é exclusividade do castelán. Pero a ninguén nos importou, porque aquí estaban reflexados uns sentimentos. O bonito foi que hai unha anécdota que a min emocionoume moitísimo, e que pois unha señora maior daqui de Burela, eu supoño que uns 75, 77 anos terá, parou un día a miña nai pola rúa e díxolle: ai, miña neniña, tes o nicho máis guapo de todo o cementerio. Daquela acababa de morrer miña avoa na máis, só estaba o de arriba. E miña nai pensou que lle gustaran as flores que puxera aquela semana. Pero a señora seguía dicindo: salín dali chorando. Comenteillo a fulanita e gustoume moito, salín chorando porque aquilo que lle escribistes moito me gustou. Mira, eu non sei, non me acordo ben, porque é que estaba en gallego, miña nena, e había ali unha palabra rara, pero a mí moito me gustou. E a palabra rara para a señora seguro que era lembrarse, lembraremoste. Pero o fundamental é que a señora entendeu o sentimento que nós queríamos transmitir. E iso é
Genial. Este edificio que estades vendo é o edificio Verónica de Burela. A súa construción data do ano 86, un ano antes aproximadamente do caso do Casón. E a miña familia e eu viñamos a vivir no ano 89. Nas atas, a súa confección no seu momento, a min tocoume ser presidente e a veces ten fixen de secretario ao mesmo tempo, están redactadas en galego. E creo que debe ser, non sei se é o primeiro ou dos primeiros comunidades de Burela onde se empezaron a redactar as actas de comunidade e todo eso en galego. Esta asociación constitueuse fundamentalmente para conseguir as escrituras das Casbratas. Representa 102 familias. As primeiras 20 escrituráronse en castelán. Logo, as restantes, salvo 18 que quedan aínda sin escriturar, pois fixéronse en galego. Os centros educativos contribuíron moi destacadamente para a actualización da vida cultural de Burela. Lembramos agora algunhas das iniciativas. No curso 78-79 cheguei a Burela como profesor permanente de adultos e, ao mesmo tempo, completaba o meu horario, dando clases de matemáticas e de ciencias no ciclo superior naquele entonces da EXB. En adultos, a maior parte deles eran galegofalantes e incluso, podríase dicir, incluso comprometidos co idioma, o que nos fixo moi fácil de que as clases foran en galego. O que ocurría era de que a escrita seguía sendo en castelán. Mentras, en EXB, estábamos utilizando libros de texto en castelán, non había naquele momento prácticamente nada editado en galego, e tamén seguíamos explicando en castelán. No verán seguinte, ao rematar o curso, asistimos un profesor que tamén daba clases no ciclo superior, igual que eu, de matemáticas e de ciencias, e eu, as xornadas pedagóxicas que se celebraron na Coruña, onde se debatiu ampliamente a utilización do galego como lingua normalizada na escola, e nós decidimos aplicar no curso seguinte eso, tanto adultos por miña parte, no que non houve ningún problema, como as clases de matemáticas e de ciencias. Tiñamos un pequeno problema, que era a falta de libros de texto, que suplimos elaborando todo o material didáctico en galego por parte dos dous profesores que naquele momento éramos os que estábamos dando as clases. Tuvemos a gran sorpresa, xa que esperábamos que houbera reaccións negativas a esta situación nova para moitos pais e a moitos alumnos, tuvemos a gran sorpresa de unha gran aceptación por parte da grande maioría dos pais e dos alumnos de esta nova forma de enseñar e de dar as clases en galego, incluso naqueles momentos a moitas das persoas que da fora estaban chegando a Burela. Temos o recoñecemento como Galescola dende xuño do ano 2008. Agora ben, nós xa levamos perto de 30 anos traballando nesta liña. Desde o primeiro momento fomos conscientes da importancia da escolarización dos nenos nos primeiros anos en galego e desde o primeiro momento apostamos pola defensa do galego como idioma vehicular no ensino. Por parte de todo o alumnado e por parte das súas familias sempre houve moi boa receptividade neste sentido e incluso pois agora temos matriculados un 20% dos nenos inmigrantes e por parte deles e por parte das súas familias non hai problema ningún a respecto do idioma. Podemos calcular que ao redor de 2000 nenos e nenas desta vila pasaron polos nosos centros e en ningún momento houve ningún problema e a receptividade sempre foi excelente en todo relacionado co idioma galego. En 1985 intégrome no que se chamou a experimentación para a reforma do ciclo superior de EXB, concretamente na área de ciencias sociais. Foi algo, para min, un reto moi grande. Primeiro, porque significaba para explicar aos rapaces uns novos contidos e, ademais, empregando unha nova metodoloxía. Iso era a grande novidade. Amén, ademais, empregábamos a lingua galega, tamén resultaba novidoso. De que tratábamos? Sobre todo, era falar un pouco, traballar sobre o entorno.
A metodoloxía buscaba que os rapaces se implicaran no traballo, que se implicaran na búsqueda de datos, que se implicaran no recoñecemento do entorno. Non era a típica clase maxistral na que tú impartías unhos coñecementos, unhos conceptos, e os rapaces, pois, íbanos asimilando, senón que eles iban pouco a pouco descubrindo e chegando ás conclusións. Eles eran tamén parte activa desa forma de traballo. Era moi novidoso. Eu creo que nesa época marcaba un pouco a diferencia. Como novidoso que era, primeiro, había que tratar de motivar os rapaces para que se involucraran no traballo. Entonces, facerlles ver a importancia do que estaban a facer. E, en segundo lugar, estaban as familias, os pais, porque eran partícipes e vían ese traballo dos rapaces. E había que demostrarlles que o que tú estabas facendo, que os rapaces estaban facendo era válido e que os resultados iban ser bons ou óptimos. Entón, eso con palabras non era suficiente. Tú podías venderlles moita literatura, a dicirlles, darlles ou contarlles as bondades do que tú estabas traballando, pero eso había que demostralo. Facíamos os traballos, elaborábamos traballos, os rapaces participábamos. Todo isto estábamos no Colexio Virxe do Carme de Burela, con rapaces de nivel de entre os 12 e 14 anos e con aulas de 36 alumnos. Eso tamén era outro problema. Empezamos a traballar, facíamos reunións de vez en cando cos pais, e, bueno, había certas reticencias, porque nun principio os resultados, pois, non se vían. Pero ao longo do noso traballo, ao longo do tempo, fomos vendo que era altamente positivo, primeiro, porque os rapaces se involucraban directamente, participaban, se vían metidos no traballo, e os padres vían que ese traballo tamén repercutía, porque acababan coñecendo, sabendo máis cousas no que antes ti explicabas con un libro diante ou simplemente con un mapa ou con o que tú lle dabas xa feito, que os resultados eran bastante mellores. E aparte de que eso creaba pouso, é dicir, o que os rapaces aprendían quedaba aí. A partir deste traballo que hai 22 anos, a prova está aquí, non? De rapaces que, vendo hoxe en día como están os logros que acadaron, hai que ver que entonces este traballo tuvo repercusión neles e que serviu para algo. E en base a todo isto que traballamos, temos un pouco de continuidade, ou temos continuidade no proxecto que estamos a levar estes días, nesta temporada, no IES Perdouro de Burela, o proxecto de innovación lingüística. Nos centros de ensino secundario, Montecastelo e Perdouro, xa tiñamos parte do camiño andado, porque un grupo de profesores dos colexios Virxe do Carme e da Escola Infantil Guiñol tiñan iniciado o proceso de normalización con anterioridade á nosa chegada incluso aquí a Burela. O que si somos pioneiros nos intercambios lingüísticos con países europeos. O noso seminario Lingua Galega xunto co Seminario de Francés foron os primeiros en poñer en marcha o intercambio lingüístico que continúa, este é o 10º ano, con un centro do sur de Francia. O patrimonio musical de Burela é riquísimo e ademais moi diverso, pero, bueno, podemos dicir que hai un pilar fundamental que é a Escola de Música Municipal, que van alumnos desde 8 anos hasta 20 anos, ligadas á Escola de Música hai asociacións tan importantes como é a Burela Blues Band, por exemplo, que é unha formación que se dedica a música de jazz e de blues, pero tamén hai outras asociacións como a Asociación Ledicia, dentro do campo da música tradicional, ou tamén temos coral polifónica, a banda de música, por exemplo, a banda de percusións de Ambara, e, bueno, e logo grupos afrogalegos como Batuco Tabanca ou Raventolas. E logo, por outra parte, bueno, o Departamento de Música aquí no Instituto conta permanentemente coa colaboración da escola, principalmente dos profesores, que son Roberto Bousas e Israel Arranz, para organizar diferentes actividades didácticas durante todo o curso. E, por outra parte, tamén hai músicos que hoxendía teñen unha importancia bastante grande no panorama musical galego e que teñen aquí as súas raíces, é dicir, deron aquí os seus primeiros pasos musicais. Por exemplo, Manolo Maseda, emblemática figura de aquí de Burela, que, aparte de ser o líder de Serrallei, tamén estuvo cantando durante unha etapa co grupo dos diplomáticos de Monte Alto, e ademais que hoxendía leva unha importante
labor de xestión musical, de xestión de concertos, festivais e todo este tema, non? Está facendo moito pola música que en Galicia. Ou, por exemplo, Martiño Suárez, que é o líder de grupo de Homens, é un grupo, pois, digamos, de pop rock, que está tendo unha proxección importantísima en Galicia, tamén fora de Galicia. Comezamos a falar das expectativas que podíamos sacar da escola, que podía beneficiar os alumnos, e vimos que lle faltaba unha especialidade de jazz. Non que lle falte porque as escolas de música de Burela ou de Galicia non a teñen. Pero dicimos, e por que non Burela pode ser un centro pioneiro en todo Lugo, a mellor en parte de Galicia? A esperanza que tiñemos, pois, pouco a pouco, empezou a crear base e penso que creamos os cimentos para construir dentro da escola unha especialidade de jazz. Isto vese claramente que desde o curso académico 2007-2008 a especialidade de jazz é unha especialidade oficial dentro do plan de estudios da Escola de Música de Burela, recoñecida así mesmo polo Concello de Burela. Como coñece a xente isto? Pois coa agrupación Burela Blues Band, que o culmen de esta especialidade. Aquí onde se leva a práctica a interpretación jazzística, a improvisación e todos os coñecementos que levan a cabo. Nos concertos, a xente, o público de Burela, non está acostumado a ver este tipo de formacións, e incluso xente que se ven de fora, de comarcas veciñas a Burela, porque comeza a ter unha zona e os concertos están preparados de moito antemán. Entón, merece a pena. A xente que ven, dende logo, non quede indiferente. Somos un grupo de chicas que de Burela, de San Ciprián, e xentamos os sábados nun local para ensayar. E tamén xa fomos a varios sitios e o pasamos moi ben. E tamén hai outro grupo tamén que xa leva moitos anos tocando, e xa conocen todo Galicia, xa estuveron en Zaragoza, en Sevilla, e son señoras máis maiores que nosotras, e nosotras somos chicas máis jóvenes. É triste, penoso vida de imigrante quando chega na Europa. É triste, penoso vida de imigrante quando chega na Europa. Imigrante sem trabalho, sem dinheiro, sem saber falar, com saudade que dói demais. É triste, penoso... Sou Antonina de Cangas, levo 30 anos aqui, eu sou um dos componentes do grupo Batucuta Banca. Somos 12 mulheres e fazemos música tradicional de Cabo Verde. Já tocamos todos os sítios, incluso na Casa Rosalía Castro, com Torinho. Fomos ao Expo de Zaragoza com o presidente de Cabo Verde. Fomos este ano à França, a Cárias, já recorremos a Galicia inteiro e fora de Galicia também, como a Barcelona, Oviedo e muitos máis sítios. A Coral Polifónica de Burela foi fundada no 1987 e fixo a súa presentación no 1988. Polo tanto, facemos este ano o 20 aniversario. No noso repertorio cantamos en latín, en italiano, en francés, en alemán e, por suposto, en galego. Nos relacionamos con todas as corais de toda España, tamén cos nosos veciños franceses da Bretaña francesa e, por suposto, cos nosos conveciños tamén de Portugal. Boa, somos torques, canto tempo levamos, máis ou menos? Non sei, desde hai 2 anos ou así, pero coa formación esta, non sei, 6 meses ou unha cousa así. Influencias musicais, grupos así, a nivel español, pois, que sei, Sociedade Alcohólica, Boicot, as letras son en galego, todas. En galego, pois porque, sí, porque é o noso idioma e consideramos que en galego. Claro. Nestes últimos anos, tórnase moi patente unha grande modernización na comunicación feita polas entidades deportivas. Fútbol, baloncesto, fútbol sala, cicloturismo...
A Sociedade Deportiva Burela fundouse no ano 1966, leva, polo tanto, 42 anos de historia, e o tema do galego, pois, falouse sempre entre xogadores, entre todo o personal da SD de Burela, pero o paso a normalización, a leválo ao lenguaxe escrito, pois, fixémolo este ano. Entonces, pois, coa axuda do Instituto, pois, botounos unha mau, pretendamos isto, implantalo e leválo a cabo desde agora. O Burela Fútbol Sala é un club moi representativo na comarca, digamos que ahora mismo eu penso que é o club de élite por excelencia da Mariña Lucense. É un club que milita na Liga de Plata da Liga Nacional de Fútbol Sala, que naceu na temporada 2001-2002, e que, bueno, en moi poucos anos estivo xa loitando en 3 playoffs polo ascenso a División de Honra, que é algo impensable nun pobo de 9.000 habitantes, é que, incluso, como dato curioso, nosotros estamos facendo unha especie de, bueno, reglas de test moi sencillas para ver que representatividade ten a nivel poboación, e se facemos unha regla pois cos números de socios que ten o Real Madrid ou o Fútbol Club Barcelona, quedanse no 2,5, 2,6% da poboación total. En Burela pasa que o 8% da poboación é socio do Burela Fútbol Sala, é dicir, case chegamos aos 800 socios. Temos unhas escolas deportivas con máis de 200 rapaces, nenos e nenas de todas as edades. Contamos concretamente con uns 13 equipos, que son en torno a 200 nenos e nenas, que, bueno, non só este ano, anos anteriores xa tuvemos tamén bastantes nenas, e cada vez pois crece máis o número de nenas que participan neste deporte. E para nosotros pois é moi importante esa formación dos nenos, non somente no aspecto deportivo, sino que tamén queremos eso, que involucralos e que van aprendendo unha serie de valores importantes, pois como son o traballo cooperativo, levarse ben cos compañeiros, diversos aspectos que para nosotros son moi importantes e que van máis aló que o que puramente deportivo, simplemente feito de ganar. A estrategia de comunicación do Burela Fútbol Sala responde un pouco á demanda do pobo, da mesma vila, de información sobre un club que ten moitísima representatividade social e moita forza. Entón, dende o club intentamos crear unha serie de soportes de comunicación, como é a mesma Gaceta, que foi un xornal creado na temporada 2006-2007 e que se edita con motivo dos encontros, ainda que se distribúe non só no pabellón Vista Alegre, que é onde máis aceptación ten, evidentemente, sino tamén en toda a vila e incluso por outros lugares da Mariña. Forma parte dunha estrategia máis amplia porque o Burela Fútbol Sala ten unha web que xa desde que se creou prácticamente ten moitísimas visitas, é unha das webs de deporte na Mariña que máis se visita, por non dicir a que máis. E despois temos outra web para o campus, porque tamén no Burela Fútbol Sala se fai un campus para os nenos e para as nenas durante o verán. É a segunda edición, neste caso, este ano, pero xa na primeira edición que tivemos, pois estuvo aquí o seleccionador, o daquela seleccionador nacional, Javier Lozano, internacionais absolutos como Javier Ol, en fin, é un campus con moitísimo caché a nivel estatal, tamén non só en Galicia. Somos unha afición de ouro na división de prata do fútbol sala. Nós somos a Peña Palestina, a Pataca Laranxa e a Peña Os Maquetos. Xuntos vamos acompañando o equipo e apoiando por donde vai o equipo, por toda España, deixando alto a noso pobo que é Burela e a nosa identidade que é Galiza. Mais por enriba de individualidades, as diferentes asociacións son os máis activos axentes de creación, de difusión e intercambio cultural. Ledicia fundouse no ano 1974. Dende ese momento e ata o de hoxe, mantívose sempre en activo con relación á vida cultural de Burela. Digamos que a súa base é o mantemento dunha escola de baile e música tradicional, e de aí sale pois un grupo que habitualmente fai intercambios con outras agrupacións. Levamos o nome de Burela pois por toda España, por Portugal habitualmente, e temos coincidido tamén en moitos desos festivais con grupos de outras partes, con grupos franceses, italianos, de moitos outros lugares. Outra das actividades, digamos, básica no funcionamento de Ledicia é a Feira do Bonito, que se celebra cada primeiro sábado de agosto e no ano 2009 cumprirá a súa edición número 25. A asociación hai sobre 25 anos que se fundou e actualmente en estes momentos somos sobre 200 personas, máis ou menos.
Entonces, vamos, ao largo do ano facemos moitas actividades, non? Moitos cursillos, e despois facemos durante o ano, pois facemos sempre algunha excursión. Na Asociación Cultural Os Matos levamos 15 anos desenrolando unha serie de actividades culturais, e unha delas é a publicación anual da revista Maruxía, que xa estamos a traballar na número 15, facemos proxeccións de cine, tamén todos os cursos, fixemos distintas publicacións didácticas sobre a zona da Mariña Lucense, tamén desarrollamos semanas culturais, e todas as nosas actividades as facemos en galego, pero dándolle sempre unha dimensión europea. De feito, fai pouquiños anos tuvemos un programa europeo de intercambio con alumnos e profesores de 3 países da Comunidade Europea, que foron Bélgica, Alemania e Italia, de intercambio deses alumnos e profesores con alumnos e profesores tamén deste centro. Evidentemente, toda esta rica creatividade social ten o seu eco nos medios de comunicación locais. A edición del Progreso na Mariña utiliza un elevado porcentaxe presenta un elevado porcentaxe de uso do galego na súa tirada diaria, tanto na maior parte dos casos é en reportaxes relacionados coa vida ou coa cultura da comarca e da sociedade galega principalmente. Eu tamén na miña columna diaria pois utilizo sempre o galego porque é o meu idioma materno e síntome moi cómoda utilizando e, bueno, desde que eu son a delegada do Progreso na Mariña, pois síguese utilizando o galego en moitas reportaxes. Isto xa se viña utilizando desde que arrancou a edición, fai máis de 10 anos, pero desde que son delegada intento que se manteña esa liña porque considero que é moi importante. A documentación recollida está no Arquivo Documental de Burela, a disposición do público tanto en papel como na súa versión digital. Sobre a base da iniciativa do Instituto Perdouro, unha comisión específica redactou o proxecto de planificación lingüística municipal. A corporación aprobouno por unanimidade nun pleno celebrado en abril do 2008. No Concello de Burela están representados 3 grupos políticos: o Partido Popular, o PSDG-PSOE e o Bloque Nacionalista Galego. Chama poderosamente a atención que a totalidade de concelleiros e concelleiras expresas en galego, tanto nos usos espontáneos como na expresión formal relacionada co desempeño das súas funcións públicas. Úsase nesta legislatura e úsase en todas as outras legislaturas desde que Burela é concello, como ben dices. Como ben sabemos todos, ademais, Burela desde decembro de 1994 é concello, ou crease un concello máis dentro do que é a autonomía galega, é o Concello de Burela. É, digamos que oficialmente na práctica, oficialmente en decembro, pero na práctica empezamos a ser concello en xaneiro. Nese mesmo momento, o idioma oficial, digamos, dos concelleiros, do alcalde, un pouco podíamos estendelo a todo o funcionariado e personal do Concello, é o galego. É o galego porque a xente que nos escoita nos plenos, incluso tamén os medios de comunicación, pois poden comprobar cada día que falamos sempre en galego. E falamos en galego non porque nos impuñamos a falar en galego, falamos en galego porque é que falamos galego, porque a nosa lingua nai é o galego e seguimos, lóxicamente, o noso idioma. Por outra banda, estamos encantados de falar galego porque é unha forma máis de que a nosa identidade soe cada vez máis forte. Os grupos políticos asumiron o obxectivo de dotar a institución municipal dun programa de actuacións encamiñado a reforzar os usos do idioma galego e, simultaneamente, a favorecer a fluidez comunicativa noutras linguas de proxección internacional. O modelo Burela de planificación lingüística é un modelo de uso aditivo das linguas que pretende ser ou pretende conseguir unha sociedade fundamentalmente trilingüe que use, no noso caso, no caso de Burela, o galego, o castelán e o inglés. O galego como lingua ambiental da nosa comunidade, como lingua nai
da maioría dos cidadáns deste pobo e, polo tanto, dende o punto de vista oral, como a lingua máis falada. Isto fai que Burela sexa un dos núcleos urbanos de toda Galicia onde máis se fala o galego, polo tanto, se converte neste sentido nun paraíso lingüístico. No eido da escrita non ocorre o mesmo, senón que no eido da escrita o galego se utiliza menos, e o que pretende tamén este modelo é que no eido da escrita se incremente o uso da nosa lingua. Así mesmo isto, o feito de que o galego sexa o elemento que aglutina a cidadanía deste pobo, isto non entra en conflicto para nada coas distintas culturas presentes no mesmo. Culturas que teñen como vehículo de comunicación outras linguas, como poida ser o castelán, indonesio, árabe, algunhas linguas amerindias, linguas crioulas como poida ser a lingua que empregan os caboverdianos. E máis, esta diversidade cultural é beneficiosa para a poboación de Burela e tamén é moi rica para o acervo colectivo. En segundo lugar, o castelán é importante telo en conta porque tamén é a lingua dun importante sector de población presente neste pobo procedente de moi distintas comunidades autónomas de toda España. E ademais é a lingua que temos para comunicarnos tamén con Hispanoamérica, é dicir, coa América da cultura española. En terceiro lugar, o inglés xa como lingua para as relacións internacionais naquelas situacións lingüísticas onde o castelán ou o galego non servan para comunicarnos. E xa, en definitiva, dicir que este modelo Burela de planificación lingüística foi aprobado en abril deste ano 2008 no pleno por unanimidade de todos os grupos políticos. O modelo Burela está en marcha. Os diferentes axentes sociais reúnense e colaboran entre sí, con resultados xa á vista en sectores tan importantes como a seguridade cidadá, a sanidade, a vida parroquial ou a educación. A acollida non podería ser mellor. O noso centro, o IES Montecastelo, é un centro que xa apostou hai 10 anos por ese modelo. É un modelo onde as linguas forman parte da vida social, cultural e educativa, por suposto, do noso centro. A lingua nosa, a lingua vehicular do noso centro é a lingua galega. E tamén, como non, a lingua castelá, que é unha lingua cooficial na nosa comunidade. Dende hai xa 10 anos, como dicía anteriormente, o noso centro apostou claramente por un modelo lingüístico no que os rapaces, os profesores e a comunidade educativa en xeral, pois tiveran unha competencia lingüística non solamente nesas dúas linguas que acabo de mencionar, sino tamén en outras linguas da comunidade europea, como son fundamentalmente o francés e o inglés, e as outras linguas que os rapaces poden falar xa de lingua materna, como pode ser incluso o crioulo dos rapaces procedentes de Cabo Verde. Nos, nestes 10 anos, mantivemos relacións con máis de 12 ou 13 centros educativos de máis de 6 ou 7 países, fundamentalmente de Italia, de Francia, de Holanda e tamén nestes momentos de Romanía e de Turquía. Tamén unha aposta forte foi traer profesorado deses países de fora do entorno habitual, como pode ser Portugal ou Francia, que nos coñecemos esa lingua, sino de países como pode ser a República Checa, de Polonia ou incluso de Turquía, temos neste momento unha lectora, que aportaran coñecimentos desas linguas a nosa comunidade educativa. Repito que nós non solamente centramos ese aspecto no alumnado, fundamentalmente sí, pero tamén no profesorado e os pais e a comunidade local en xeral. Bueno, na miña experiencia como responsable de actividades comerciales e de servicios no Concello de Burela por tempo superior a 20 anos, xa traballando neste senso, percibo claramente que o Concello de Burela ten evolucionado de un modo significativo no campo do comercio, incluso mesmo da industria, en distintos ámbitos, principalmente no seu afianzamento, na súa evolución en todo tipo de condición. E mesmo é constatable unha gran evolución no que se trata a atención ao público respecto do uso da diversidade de
linguas, no? Pero primordialmente esa tendencia se percibe tamén na gran influencia do uso da lingua galega, no? Debe haber unha diversidade no uso das linguas respecto incluso pois da demanda, quizás incluso da exixencia, no? O sea, da propia clientela, no? Entendo que iso debe de ser a acción xusta, pero desde logo tendo claro e considerando claramente que o uso da lingua galega non debe para nada ter unha repercusión negativa no desenvolvemento de ningún tipo de actividade económica nin de súa propia economía. Non? Sentímonos moi satisfeitos de que o modelo Burela seña unha realidade porque o colectivo Cultura Buril leva 25 anos facendo cultura en Burela con esos mismos criterios. A Pasada das Cabras toma o nome dun recuncho do litoral de Burela e adícase a organizar actividades de sendeirismo facendo fincapé no coñecemento do entorno natural, cultural, etnográfico e incluso no patrimonio gastronómico e por iso parícenos ben que exista un modelo de integración lingüística. O modelo Burela é o modelo da banda porque é un modelo xoven que ten proxección de futuro, igual que a banda que está formada por xente moi xoven. Eu vexo música como unha actividade que favorece a comunicación entre as distintas persoas e, por tanto, entre as distintas culturas e as distintas linguas, o mesmo que acontece co modelo Burela. Dambara significa percusión en persa. Na nosa banda facemos música galega e música do mundo feita en Galiza. Por iso que o Concello aprobase un plan lingüístico integrador parécenos ótimo. Comezamos esta viaxe cun poeta e poñemos agora o remate con outro. Unha persoa chea de vitalidade que leva dentro de sí o orgullo de ser. Como Manuel María, como Marica Campo, como Don Ramón Otero Pedrallo, como tantas e tantos, porque sí, somos lexión, dixo o poeta. Deixámolos, pois, con Don Ramón. Despois de ser ordenado no ano 65, despois de unhas prácticas alá en Valdoviño, pois o señor bispo de entonces nombroume párroco de Cabanas do Vicedo, polo ano 1967. E como toda aquela xente era galega, e o meu galego sempre me foi moito mellor, porque é a miña lengua, onde me expreso mellor, pois, de feito, empecé a predicar xa en galego. Ao pouco tempo apareceu os evangelios en galego, feitos por un cura de Coruña, non estaban demasiado ben traducidos, pero botábamos maus deles para ler as lecturas. Escoitaban con máis agrado, penso eu, as lecturas en galego. Logo, cando vim pa Xove, empezaron a vir os libros, os misales, os leccionarios, aprobados por a jerarquía de Santiago, o doutor cardenal, daquel non é cardenal, arzobispo Suquilla. E entón, ao vir os libros, eu xa introducín plenamente tanto o misal como os leccionarios, todos nas parroquias onde estuve. Depois, cando fui pa Guitiriz, pois encontrei con Alfonso Blanco Torrado, que atendía todas as parroquias do meu arredor. E entón, pois aí tamén o introducín con toda a fuerza, porque xa iba eu decidido, e entón ali tamén o introducín en gallego. E bien. E encontrarme con un fraile que viñera pa Foz da congregación dos maristas, falando con ele en castellano, porque ele era de Salamanca, pois díxome, mira, tu maneira de hablar es castellana en los términos, pero os giros hace todos en gallego. Impresionoume tanto aquela frase, que a recordo perfectamente, que hasta me deu certa vergonza de falar castellano. E entón, desde aquela, pois, prácticamente, únicamente, que a xente que non me entende en gallego, falo con todo o mundo gallego. Sinto-me máis seguro, porque é o meu. E se seguín, vin aquí logo para Burela, e aquí en Burela, pois, claro, xa teño que ter un pouco de máis cuidado, porque temos inmigrantes de varias zonas, sobre todo de Latinoamérica, que o galego pois non acaba de entendelo, aunque xa vexo que algúns rapaces pois falan en galego, latinoamericanos, e da gloria oílos falar a nosa lingua porque teñen un acento tan delicado e tan fino por parte deles que da gloria oílos. Outro día, precisamente na catequesis, pois un neno de Latinoamérica
pois rezou o Padre Nuestro en galego e en castelano non sabía. Fixo moita gracia o detalle. Fixo que non sou de radicales en empoñer ninguna lengua, senón que respetaderas todas, pero que nós, como gallegos, valoremos a nós e a apoiamos con toda a alma.